Isto é unha cadea humana, vai salir dende o cruceiro, que sería o recorrido que faría Adrián en caso de estar sana, e vamos ir hasta o colexio. Nós, o único que pedimos e o único que seguimos é a lei de educación domiciliaria e que nos asinen unhas horas. É dicir, queremos saber cando os nosos fillos teñen clase, porque non sabemos se hoxe van ter, se mañán non, se pasado si. Queremos que nos den 12 horas e media. É dicir, con isto estamos discriminando nós aos nosos fillos a un 50%, porque os nosos fillos sans terían 25 horas. Nós xa discriminamos un 50%. O que non consentimos é que a Consellería de Educación non lo discrimina un 25. É dicir, o meu ten 6 horas de educación, pero hai nenos enfermos de longa enfermedade que teñen unha hora. E mirade, tan sinxelo é de entender isto que, mire, a longa enfermedade non é un cancro, a longa enfermedade é unha hepatitis, é unha diabetes, é un neno superactivo, autismo, esas son longas enfermedades. O meu quedalle nada de quimio e vai volver outra vez á escola. Pero hai moitos nenos que teñen moitos máis problemas co meu e que están no mundo de nadie. É dicir, ninguén sabe destes nenos na máis que o problema que temos na casa. E o señor conselleiro dinos que con 2 horas de educación domiciliaria a semana e que a axuda dos pais tenen a educación que deberían de ter. Porque o señor conselleiro pode estar 2 horas con ele na casa todos os días, que nós bajamos o sueldo, pero o noso sueldo temos que buscar nós e temos que ir traballar. Esta cadea estáse facendo tamén en Santiago. As mulleres do cerco están ali reivindicando tamén a lei de educación domiciliaria, que as horas asinadas están a facendo en Santiago, e todos xuntos temos que arrasar isto. Lei de educación, gando, pesca, todo iso. Temos os frentes todos abertos. Hai que cerrar un. Empezamos a cerrar este. Bravo!